Cativo pequeniño, estaba aí na escola. Eu que sei en que ano. Tiña agora o cativo cando morreu, fai 5 anos, agora o día 12 de setembro. Non sei se o 12 ou o 13. 42 anos, me parece. E tería daquela 10 ou así. Hai moitos anos. Cantos anos tes ti, Luis? 81. 44 tiñas, cando te fuche. Por aí. Fúchete tarde, carai. En primeiro fun a Francia. Fun pa Francia eu só. Estaba en Francia traballando na Citroën. Estábamos en París mismo. Facíamos na cadena, porque traballábamos con cadena, sabes como é a cadena? Está andando seguido. E tes a toda a plaza, e tiñas que dar o feito, porque máis adiante estaban outros pa poñerlle as outras cousas ao coche. As cousas xa baixaban de arriba, va, feitas. Ti tiñas que colocalas. Éramos de dous en dous. A primeira, cando chegamos, estaba caro, non se daba feito, non estabas acostumbrado, pero despois sobrábache tempo. Nas túas plazas había dúas sillas para sentarse. Sobrábache tempo, podías sentar, podía vir o jefe, podía vir o cargado, que nadie te dicía nada. Me cago en diablo, despois sobraba tempo. Sentábamos alí, me cago en diablo, baixaba a peza, chegaba ao coche ao sitio, o coche viña de riba das cadenas, sin rodas ni nada. Os ferros que veñen así por lados, chaman as xeras. Por lado viñan alí na máis, e despois empezaba, puñía unha peza, outro puñía outras, outro puñía outras, e saía ao outro lado, xa o coche andaba. Xa ia botaba un pouco gasoil, e xa había un para sacar os coches, xa iba a aparcar por adiante o outro. E veña, facíanse 360 cada día. Coches, coches pequenos, que despois facíanse, despois había outras cadenas ao lado, que facían de caúbes, que facían cento non sei que. E despois había outra cadena que facían camións. E entón, cando cheguei ao outro lado, xa andamos xa. E empezaba nun lado, dous ferros na máis, non sabía nin que iba a ser. Pero cheguei ao outro lado, xa estaba o coche preparado. Me cago en Dios. Estaba na, como se chama o centro de Francia, como aquí en Madrid. Estábamos en París mismo.